programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida, donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía. Señoras, señores, amigos e amigas, gracias por estar aí, benvidos os que se incorporen, os que vos incorporedes. Aquí empezamos unha nova edición de Falemos e hoxe vamos a analizar todo o que máis ou menos pasou nos últimos días e que, en definitiva, moitos de vostedes decidiron este fin de semana, este domingo. Analizaremos tanto como a campaña, como os datos, como as repercusións que teñen en Galicia e fora de Galicia dos resultados das eleccións autonómicas do pasado domingo, con dous compañeiros, con dous amigos, con dous grandes observadores e tamén analistas e tamén escritores notarios do que foi pasando e do que pasa cada día en dous periódicos amigos, un desde Pontevedra, ben Pedro Pérez como director adxunto deste gran periódico. Moi boas noites, benvido Pedro. Boas noites e moitas gracias por invitarme a estar aquí. E dende a capital arousana, dende Villagarcía, ben José Pereira, que é o director do Diario de Arousa, tamén periódico amigo e querido. Benvido Pereira, como estamos? Moitas gracias, moi ben. Que pasou o domingo, amigos? Que pasou este domingo á noite? Que pasou? Pois eu creo que hubo, está claro, un gañador absoluto, porque por todo o que se xogaba, ¿no? Que foi Alfonso Rueda. Hai unha persoa que é Ana Pontón, que sale fortalecida destas eleccións, e despois hai moitas outras dúbidas pola esquerda e tamén, se queremos, pola ultradereita, non? Porque evidentemente vos volve fracasar unha vez máis en Galicia, o proxecto de Sumar non acaba de comprarse, non acaba de explotar. Besteiro, pois é verdade que tuvo un mal resultado, que tuvo moi pouco tempo para facer a campaña que seguramente lle gustaría, pero creo que o PSOE ten outros problemas que, se queredes, despois temos tempo, podemos analizar, non? Pero eu creo que hai un claro gañador das eleccións, que foi Alfonso Rueda, unha muller, unha candidata do Bloque
que apostaba polo cambio, que é Ana Pontón, e que sale fortalecida. Polo demais, eso, creo que moitas dúbidas tamén polo outro lado da marca parlamentaria. Se entende un pouco que o gañador sería Alfonso Rueda e o perdedor José Ramón Gómez Besteiro? Non, hombre, eu creo que gaña un, sí. En este caso o PP era o que máis se xogaba, tiña que Alfonso Rueda presentábase por primeira vez el como candidato do PP, no? A unhas eleccións. El sustituiu a Alberto Núñez Feijóo, cando Alberto Núñez Feijóo dou o salto a Madrid. Evidentemente te xogas moito, non? Xa non eres o candidato o suplente que sale de titular, sino que agora eres ti o titular, non? E tes que defender... Capitán do equipo. Claro, e tes que defender, non? Entonces, eu creo que ele era o que máis se xogaba nestas eleccións, que tiña bastantes cousas en contra e outras moitas a favor. Unha vez máis, Galicia, como decía outro día, votou sentidiño, non? Votou con sentidiño. Con sentidiño. Pereira, que pasou o domingo? A miña análise é moi similar a del. Demostra claramente unha que Alfonso Rueda pois é un candidato solvente, demostrou que era un candidato solvente cando había dúbidas sobre el, sobre todo na precampaña, que estaban incidindo moito en que non sería capaz de dar o nivel que deixara Feijóo, outro dos gañadores desta contenda electoral. Demostra para min a robustez, a fortaleza do aparato do Partido Popular, porque desde o principio se puxo a maquinaria a funcionar, e realmente que cando o Partido Popular traballa desde abaixo, que ten unha base impresionante, pois aí se ven os resultados. Penso que unha vitoria, por suposto, personal de Alfonso Rueda, pero tamén do todo o equipo do Partido Popular. Despois, outra lectura que se fai é alternativa. O voto útil da esquerda, a xente que votou polo cambio, votou a Ana Pontón, ao BNG. Digo Ana Pontón porque eu penso que trascendía as siglas do BNG, porque ten, en vista despois dos resultados, moito voto que non é nacionalista en esencia, pero que sí que viron nela pois a posibilidade real de que co BNG cun bo resultado pois poder ter opción de restarlle a maioría absoluta ao Partido Popular. Penso que esta estrategia que está seguindo de transversalidade e de chegar a máis sectores da sociedade, pois está dándolle moi bons resultados, vista que elección tras elección vai medrando. E despois, o Partido Socialista si é un dos grandes perdedores da xornada, pero precisamente por ese trasvase de votos. E quizás pensou na miña modesta opinión, que tanto cambiar de candidato pois ao electorado que non está tan posto no día a día da política, pois eso penaliza. Entonces agora teñen que abrir un debate, porque está claro que tocaron chan, si siguen con Besteiro e apostan por darlle continuidade, como fixo BNG con Ana Pontón, porque Ana Pontón empezou máis abaixo. Empezou máis abaixo. No 12. Con 6. Cando se pensaba que nin siquiera a mellor tiña posibilidades de entrar no Parlamento, pero bueno, non por perder tes que sair da primeira liña política, como estaba pasando históricamente co Partido Socialista. Igual con estabilidade, con proxecto e con presentar iniciativas, pois podería acadar mellores resultados para a esquerda. Logo está o tema de Sumar, que non, por suposto, non alcanzou obxectivos. Quizás o adianto das eleccións pois xogou en contra deste proxecto de esquerda, que está claro que ten moitísimo que traballar en Galicia. Podemos prácticamente desaparecido, e Vox pois vese claramente que a extrema dereita en Galicia de momento non ten cabida. Se os parece, analizamos por que se chegou hasta aquí, que foi o que pasou, e para iso analizamos un pouquiño como vistedes, como seguistedes, e que vos chamou a atención das diferentes, da campaña, pero das diferentes forzas políticas, non? Non sei por que queredes empeza por donde queiras, ou empezade por donde queiras, e analizamos un pouquiño
porque moitos destos resultados que se deron aquí tuveron moitas das causas en toda a campaña, non? Bueno, eu diría que nun primeiro momento esta campaña parecía, ou a pre-campaña, digamos, cando xa se especulaba de que se iba a adiantar as eleccións, parecía máis que unha carreira electoral en Galicia, pois unha pugna, segundo round, Feijóo-Pedro Sánchez. Aí estaban arriba da mesa a amnistía, Puigdemont, o problema catalán, etc. Entonces, claro, o discurso centralizouse aí, dai o interés mediático nacional, e, se nos damos conta, o discurso do Partido Popular, do candidato do Partido Popular ao principio, basábase moitísimo nese aspecto, do tema amnistía, do tema Cataluña, da ingobernabilidade que eles estimaban que había no Estado, porque con tantos partidos para poñerse de acordo para aprobar calquera unanimidade, pois querían trasladalo a Galicia. Claro, aí xogou, baixo o meu punto de vista, pois moi ben no debate, no único debate no que estiveron todos os candidatos, pois a esquerda foi moi inteligente porque entre eles non confrontaron os seus programas, pese a que había diferencias evidentes, non confrontaron, sino que buscaron, digamos, un malo común, que era o que había que desaloxar, todos contra. E aí, pois, dentro dese Ana Pontón, creo que nese debate centrou un pouco máis a situación en Galicia, e no momento que saleu a filtración famosa das 24 horas de pensar sobre se amnistía sí, amnistía non, que se filtrou das negociacións de Feijóo cando era para o goberno do Estado, pois a partir de aí cambiou radicalmente o discurso, centrouse máis en Galicia, e eu penso que aí deu un apretón bastante grande o Partido Popular. Coincide o señor Pérez? Sí, é moito do que di José Pereira, estou totalmente de acordo, evidentemente, non pode ser de outra maneira, porque... Está describindo o que pasou. Claro, evidentemente. Claro, unha descripción pura. Claro, cando facemos unha descripción do que pasou, pues, evidentemente... Pasou. Non hai lugar a dúbidas, non? Pero seguro que topa ese... No, pero eu creo que, por exemplo, se nos fixamos a bote pronto, nos lemas de campaña, o PP, a Galicia que funciona, o Bloque, agora, o PSOE, desta vai, sumar, faremos o posible. Estes son os 4 grandes lemas dunha campaña que empezou moito antes da campaña, non? O sea, estes foron os lemas cos que chegamos ás urnas o pasado domingo, pero moito antes habían empezado a traballar, evidentemente o PP presentounos a un rueda cercano que chegaba a xente que tomaba as cañas con todo o mundo, o rueda de cañas, depois chegou o Galicia que rueda, o autobús, e depois que Besteiro intentou... A furgoneta, claro, intentou aí sacarlle rédito e ao final, pois, vaite a saber, non? O sea, quedou un chascarrillo, non? Pero entonces hubo o PP foi virando un pouco tamén, non? Según iban adaptando a campaña ao que iba pasando en España, porque non hai que esquecer que quixeron estatalizar ou españolizar esta campaña electoral en Galicia. O PP, me imagino que o equipo de Rueda foi diseñando distintas alternativas, de feito nos últimos días previos á campaña ou xa na campaña presentounos a Alfonso, el hombre que está despois, que está detrás do presidente, non? Entonces, eu creo que aí ves que hai un traballo, que hai tal, e que depois empezou a poñer os puntos sobre así estos problemas que lle interesan os galegos, non? O sea, os principais problemas, está claro, o sea, a amnistía interesáballe ou preocúpalle a un 1% dos galegos, 1,8 creo que era. Según o CIS? Sí, según o CIS, según as maiorías das enquisas e dos sondeos que saíron estes días, non? Pero o que máis preocupa en Galicia é a situación económica en xeral, a sanidade, a falta de inversión, o desemprego, o sea, os temas do día a día, non? Entón, claro, cando ti empezas a facer unha campaña proactiva e propositiva, pois evidentemente estás chegando, estás ampliando o teu
círculo, non? Entonces, os demais tamén intentaron, o sea, o PSOE respaldou, fixo un desembarco de ministros prácticamente a diario, non, para apoiar e respaldar e de anuncios de investimentos, respaldar a Besteiro, o sea, cada un xogou as cartas que quiso, non? Evidentemente a que o tiña máis difícil neste caso era unha Ana Pontón que saía como gran favorita a liderar un cambio que ao final non se produxo, seguramente porque os galegos nos costan moitos cambios, non? A veces, decíame outro día un amigo, eu levo 18 anos co mismo coche e cada vez que penso e falo ca muller de que coche vamos a tal, ela dime gasolina, gasóleo, eléctrico ou híbrido. Entonces, claro, empezas a pensar e non acabas de cambiar o coche, o sea, entonces evidentemente Ana Pontón fixo unha campaña moi activa, unha campaña de propostas, de iniciativas, de poñendo foco nos problemas que lle interesan a xente, pero a xente, unha vez máis, votou conservador porque temos ou ten medo aos cambios. De feito, se miramos o mapa de Galicia, o PP, a base da vitoria da maioría absoluta do PP, está no rural galego. Eso tamén quere decir algo. Gañou en 6 das 7 grandes cidades, pero a base que se sustenta a maioría absoluta está no rural. Eso tamén hai que analizarlo, non? Pero vamos, eu creo que foron as 3 campañas moi distintas, porque cada un enfocou unha desde o seu punto de vista que mellor lle iba en cada momento, con unha Ana Pontón que evidentemente os resultados respaldan esa campaña de poñer o foco nos problemas da xente, de anunciar unha empresa eléctrica, de anunciar moitas propostas para mellorar a atención primaria. O PP evidentemente foi amoldando o seu discurso e tamén, cando se deu conta, empezou a poñer o foco aí, con anuncios do que se vai facer a partir de agora, do que hai que mellorar, tal. Aí, quen o tiña máis difícil, evidentemente, era un Besteiro que era o gran descoñecido dos galegos, non? Eu creo que un dos problemas de Besteiro foi que asumiu que iba a ser o segundo dos grupos da esquerda. Sí, cando sales así, sabes? Asumiu que presidenta iba a ser Ana Pontón e que él estaría aí para apoiar. Dicían eso, ¿no? Claro, pero cando sales a sacar o partido, tens que salir a ganar. Pedro aposta por renuncia a liderar, que é unha das grandes críticas que lle fan os críticos do PSOE, que non están, que foron do PSOE, pero que non están na executiva, porque aí non queda nadie, non? Solo García Paje, pero que na última semana aposta por o cambio sendo terceiro ou sendo segundo, e non por liderar. Claro, sendo segundo da esquerda. Correcto. Pero sin liderar, que é unha cousa Pero incomprensible para desde o primeiro minuto de campaña, Ana Pontón, inteligentemente, pois asumiu ese papel, vou a ser eu a presidenta, tendes que vir comigo detrás, e el asumiu ese discurso. Sí, as declaracións de Ana Pontón eran en ese sentido. Si non te preocupes, que nos te apoyamos. Claro, eso reforza ao mismo electorado do Partido Socialista, que están dicindo, bueno, si mesmo os meus están dicindo que non xogamos a ganar, que a opción é esta, pois o problema, non? É o problema de que cando sales a empatar, ao final acabas perdendo, non? Moitas veces. Sí, home, eles dirán que saíron a gañar e que tal, claro. No, pero hai un discurso oficial e un discurso interno. Hai unha lectura que se fai desto e que non a facemos nós solos. A posteriori facemos, claro. Bueno, o PSOE tense que sentar de verdade a reflexionar, a ver onde están os problemas, o sea, como decía antes José Pereira, o Bloque ten unha serie de votos prestados da esquerda socialista, dos socialistas, pero evidentemente o PSOE o que ten que facer é autocrítica. E de momento esa autocrítica ata mañá mércoles non se vai facer, o sea, si se fai, claro, o sea, primeiro é asumir que os errores que cometeche e despois intentar renovar o partido. Perdón, por terminar, o Bloque esa renovación xa fixo con Ana Pontón fai bastantes anos,
Pontón foi amoldando o seu equipo, foi renovando, se nos fixamos no núcleo duro de Pontón, ao redor dela, hai moita xente nova, o sea, hai moitas caras novas, quería decir mellor, non? Entonces, eso tamén quere decir algo. Os partidos teñen que seguir movéndose, renovándose, porque se te quedas quieto, ao final, pois acabache pasando factura, non? E fai falta algún congreso, non? Claro, por exemplo, aquí na provincia de Pontevedra, o PP, Luís López, presidente do PP provincial, o sea, os resultados que acadou a nivel provincial nas últimas eleccións municipais, recuperando a Diputación, que parecía impensable. Claro, unindo máis ao partido, o sea, o mellor o PSOE ten ese problema, que non un partido unido. E donde mantén os resultados anteriores, Claro, que non perde, porque os diputados que perde son polas outras provincias. Claro, pero o que ten que facer, imagino, o PSOE, facer autocrítica, identificar os erros da campaña, os problemas que teñen a nivel interno, cos distintos sectores de familias que compoñen ese partido, e intentar de aí unha renovación. Tuveste esa sensación de que tamén estuvo total ou moi dirixida desde Madrid a campaña do Partido Socialista? Sí, unha proba delo é que día sí, foi o desembarco, claro, día sí, día tamén viña un ministro. Entón, que discurso propio ten o Partido Anula un pouco o candidato, non? Claro, porque... No, eso que viñan a reforzalo, porque... Sí, viñan a reforzalo, pero o seu discurso, que se queiran empapar do que son os problemas de Galicia, ben condicionado pola situación no goberno de España. Eu só espero e desexo que todos esos anuncios que se fixeron en campaña que non se esquenzan. Claro. Estarán por escrito. Claro, que de verdad saian, o sea... Ojalá. Claro, ese sería o mellor, non, para todos, non? O sea, que todas esas promesas, esos anuncios que se fixeron, e vamos a hacer, e vamos a invertir, e vamos a renovar, e vamos a os fondos europeos... Facemos unha ronda pequeniña sobre as forzas, digamos que minoritarias. Non sei como vistedes a Vox, a Podemos e a Sumar. Bueno, Vox subeu uns cantos votos, pero bueno, tamén subiu a participación, o sea que vai en consonancia. Con respecto ás pasadas, con respecto. Perdeu, Vox. Sí, pero sigue siendo a cuarta forza política. Pero perdeu 30.000 votos con respecto ás generais. Bueno, vos estaba falando claro, estaba referíndome a Comar. Pero sí, a nivel de Galicia sí que perdeu. Eso demostra que o electorado, o discurso de Vox aquí non cala. Non cala. Aquí se equivocou a Abascal cando criticou tanto a Feijóo polo anuncio de que había estado meditando sobre a amnistía 24 horas ou menos. Non, eu creo que non. Eu creo que o discurso ese de decir que o PP por falar galego é ultranacionalista, son cousas que aquí non teñen. En algún momento tampouco hai un conflicto, digamos, en algún momento deu a sensación de que o candidato era Santiago Abascal, non Álvaro Díaz de Mella, non? Por exemplo. Ese é un problema grave, non? Pero bueno, a mí me gustaría poñer o foco en Podemos, porque Podemos ou en Sumar tamén. En Sumar tamén, non? Pero despois falamos de... Aí hai unha habilidade moi boa do BNG. Sí, pero, por exemplo... Esa foi unha xogada maestra, tomándolle, se me permites, a que el puso aí a carta sobre a mesa, non? Evidentemente, esa foto de Beiras en Martiño Noriega con Ana Pontón é unha xogada maestra, ese pacto que Yolanda Díaz non é capaz de pechar, nin Marta Lois de pechar con Beiras e Martiño Noriega. Bueno, porque acabou a situación como acabou. Claro, pero cando hai un divorcio non somos ni amigos. Claro, pero ela pensou que podía, que donde quedaron quedaron resquemores, non? Quedaron... Entonces, claro, ela pensou... Hai quen fixo, como se di por aí, cruce raya. Fixo cruce raya. Claro, pero por eso decía eu, contestando a Antonio, non, que a xogada maestra de Ana Pontón foi esa, o sea... Aí desactiva, eu creo que desactiva totalmente. Sí, porque aí volve a aglutinar outra vez, pero a Sumar non lle deu tempo realmente. Colleulle as eleccións estas cope cambiado, porque de repente tuvo que traer a Marta Lois de Madrid, que menudo papelón, que era diputada e agora xa non é nin portavoz.
Non lle dou tempo, non ten un aparato de partido, non foi quen de construir un aparato de partido, entonces claro. E non queda nada daquelas mareas de fai 8 anos, claro. Realmente están... As mareas, claro, tiñan moita responsabilidade nesas mareas. Sí, Noriega, Beiras, que estábamos falando. Sí, pero que chegaron a ser segunda forza política. Sí, gobernaron cidades como Ferrol, como Coruña. O sea, chegaron a estar por Santiago. Chegaron a estar por enriba de... E desembocan todos ou confluyen todos un poquinho no Benegal. Claro, chegaron a estar por enriba do bloque, non nos esquezamos. Sí. El número de diputados. Pero que ahora confluyen un poquinho, volven todas á casa común do bloque, non? Claro, sí, porque... É que esa é o gran traballo, o gran mérito do bloque, deste bloque, de Ana Pontón, é eso, é volver a unir. De ensanchar, como di ela, as bases, hai que seguir ensanchando esas bases para seguir sumando apoios, non? Pois, bueno, o primeiro paso, Beiras e Martiñón Noriega danlle o beneplácito e danlle o seu apoio e desactivan totalmente a Sumar e a Podemos, bueno, os restos de Podemos, que Pablo Iglesias tamén... Rematamos imos rematando este no, con Podemos realmente... foi un auténtico fracaso. Es que hubo mesas electorales, estou falando de aquí, que cero votos, o sea, que ni unha persona. O sea, está ahora dicindo que Pagma que tivo máis votos que Podemos, vale, efectivamente. Pero es que era unha forza que irrumpiu dunha maneira tremenda, que representaba todo o cambio que estamos falando ahora do BNG, estaba representado en Podemos. E de repente, por un par de quítate tú que me pongo yo, estamos nestas. E agora Podemos realmente é residual. E depois temos que falar da gran sorpresa, ainda que sea anecdótica, de Democracia Progresana do partido de Jácome, que vai a ter representación. Una pica en Flandes, dixo cando na noite electoral. Por eso digo, que vai ter representación no Parlamento galego, non? O sea, eso ten moito mérito porque é un partido un tanto singular, levantado en torno a figura do alcalde de Ourense, non? Cunha campaña electoral moi particular, cunha canción, con doblajes de películas, non sei se... Non, por eso, pero basicamente era por falar dos pequeniños que decías antes. Bueno, pois se vos parece, facemos un pequeniño alto no camiño e volvemos e analizamos xa datos, resultados un pouquiño máis a fondo. Volvemos dentro de un instantiño, non o perdan. Seguimos aquí analizando o que pasou este domingo. Programa ofrecido por... Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.
historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. De novo, estamos con todos vostedes, falemos analizando a situación e os resultados e tamén as consecuencias que colle a partir de este domingo os resultados que tuvemos e que todos vostedes axudaron a participar neles de un lado ou de outro, uns estarán máis contentos, outros menos, pero os resultados son contestatarios. O mellor resultado, a mellor porcentaxe do PP acaba de conseguir un home que era a primeira vez un novato como candidato, non digo como político, pero sí como candidato, que é Alfonso Rueda, non? Hoxe en Madrid aplaudido e saleu, entrou pola porta de Génova a Ombreiros, e saleu tamén a Ombreiros, non? Sí, eu penso que Rueda destacaba pola súa capacidade de gestión, pola súa capacidade de resolver problemas, e non tanto polo liderazgo sempre a sombra, digamos, ou detrás ou ao lado de Feijóo, que foi con quen estuvo desde o principio. No momento que tuvo a oportunidade, deuse a coñecer a ciudadanía, cunha campaña, como antes decía, moi personal, para que a xente supera os seus lados non só como gestor, sino como home galego, como un máis de nós, e a partir de aí, pois cimentou un discurso de normalidade, un discurso de continuar coa gestión, e o que falábamos un poquinho antes durante a publicidade, que agora, unha vez rematadas as eleccións, Galicia vai continuar adiante coa súa xestión sin ningún problema, orzamentos aprobados, o sea, conselleiros funcionando, todo aparato decisorio que tomas decisións está. Exacto, non se perde ningún minuto. Pode haber unha crisis de tal, por si cambia un conselleiro ou non cambia un conselleiro, eso é unha cuestión que terá el que valorar daqui a que se forme oficialmente o novo goberno, pero do resto, continuidade. O que quedou claro o domingo é que o primeiro examen de Rueda nunhas eleccións aprobouno con nota, non? Unha nota casi matrícula de honor. Bastante alta, non? O sea, hai que ver o mapa de Galicia para ver que o bloque pois gañou en Fene, Catoira, Ogrove, Soutomaior, Moaña, Redondela, Llariz, Corcubión, Mugardos, Cangas, Vigo e Vilar de Santos ou Berea, e o resto é prácticamente a Azul, Partido Popular, e o PSOE ganou en moi poucos concellos, non? O sea, isto di todo, o PP gañan 6 das 7 cidades, en Vigo gaña o bloque, con todo eso que debería analizar, xa sei que non se poden extrapolar a ningunhas eleccións estes resultados e tal, pero Caballero tería que reflexionar tamén, non? Parece ser que non está contento e que anda xa facendo declaracións por aí de que o partido ten que tomar nota e, lógicamente... Sí, pero o primeiro que ten que tomar nota é el, non? Por todo o peso que Vigo ten na executiva provincial do Partido Socialista, non? E a presidente Carmela. Do Partido Galego, claro. A nivel galego, sí, claro. Sí, pero a nivel provincial, xa sei que Abel Caballero non ten ninguna responsabilidade, pero evidentemente todos sabemos que como varón que manda moito, non? Entonces, cando ti colocas a dúas persoas ou pos ao frente dunha candidatura, a Elena Espinosa e a Carlos López Font, algo de responsabilidade terás nos resultados, digo eu, vamos, o sea, en Pontevedra a única que fixo campaña foi Paloma Castro. Paloma Castro é a candidata número 3, evidentemente vai a estar no Parlamento Galego. Ela currouse estar aí, traballou, fixo unha campaña moi activa, pero que Elena Espinosa en Pontevedra creo que estivo 2 ou 3 veces. O sea, todo o mundo con unha certa idade lembra a Elena Espinosa que foi ministra, pero fora de aí... Con Zapatero. Claro, pero fora de aí, o sea... Vigo. Claro, é unha gran descoñecida. E en Vigo Brapa... Unha gran descoñecida, o sea, querámoslo ver ou non, o sea, eu entendo que el diga isto non vai conmigo, vale, non vai contigo, pero o partido, o que ti representas na cidade
si queres, máis importante No, de Galicia. Claro, el di que a cidade máis importante de Galicia. Pues, pero é para todo, non? Claro, pero por entonces terás que tomar nota tamén. Claro. Me imagino que tomará nota e que empezarán a pasar cousas a nivel provincial, me imagino que tamén... E Gonzalo Caballero, que dirá? Que dirá Gonzalo Caballero? Non sei se dixo algo. No, Gonzalo Caballero, pois, non vai dicir nada. Eu creo que non vai dicir nada, el xa estará en outras cousas, non concurriu a... Si ten cousas que decir. Pero non las vai a decir. Públicamente non, pero seguramente abrirás un congreso a nivel interno, un debate interno no que tendrán que decidir si continuidade de Besteiro ou se abre un congreso e elixen outro. Eu creo que, de momento, polo que decía a ministra Montero, en algunha emisora de radio esta mañán e tal, eu creo que o liderado de Besteiro está totalmente asentado, o sea, non asentado desde os que poñen o botón, pero habría que ver entre a militancia realmente. Eu creo que Besteiro chegou para quedarse un tempo, non sei canto. Sería inteligente. Pudo penalizarlle que non se desprendera de Madrid e que seguira mantendo durante toda a campaña, ainda que o domingo pola noite renuncia ao cargo de diputado en Madrid e se dice que e confirma que se queda aquí. Pero hasta na campaña e no debate Alfonso ya había dito, Rueda ya había dito que por que non había deixado. Eu creo que eso son estrategias que se nos escapan, porque Marta Lois... No, eu creo porque Marta Lois sí renuncia a seguir sendo portavoz de Sumar no Congreso e deixa o escano. Besteiro non, eu creo que son estrategias pero é outro partido. Sí, pero estou aí con Antonio. Creo que eso responde a outras cuestións que sin coñecer... Pero é cuestión de imaxe, ti renuncias a estar en Madrid porque vas a dalo todo e centrarte a priori, vas a dalo todo en Galicia. Despois a posteriori, bueno, vale, fixeche, que parece claro que para asumir a responsabilidade e levar digamos a recuperación do partido que ten que recuperar. Sí, pero o primeiro é saber se Valentín Formoso vai a seguir sendo o secretario xeral, non? O sea, se esa renovación, porque vai a seguir habendo unha bicefalia, un líder no Parlamento galego e un secretario xeral fora do Parlamento, ainda que sexa o presidente da Diputación da Coruña. Da que se librou Formoso, non? Sí, porque el renunciou a ser candidato, ¿no? Pero algunha responsabilidade evidentemente ten este resultado. Pero é moito este resultado é moito responsabilidade tamén do que falabas antes, pero un desembarco diario de ministros, incluso o presidente do goberno veu para este resultado, pero un resultado que nin nas peores quinielas podía, nin o CIS a mala leche podía dalos. O sea que eu penso que o debate que ten que abrir o PSD é en Galicia e eu creo que farían mal si deixan que desde os cargos orgánicos do partido a nivel estatal pois decidan quen sigue, quen non sigue e quen está, quen non está, porque eso alimenta, digamos, descontentos e xente que se queda fora de xogo, e o que teñen que, neste momento, unirse todos para ir todos a unha e sair para adiante. Sí, eu creo que a ciudadanía o que sí lee son as intencións, non? E entón, bueno, non sei se coincidides, a dirección da campaña co desembarco de ministros, presidente Sánchez, expresidente Zapatero, tratando de arroupar, tratando de incentivar con anuncios, con inversións altísimas e tal, eso tamén daba unha, digamos que, extrapolación. Aquí se xogaba moito máis que o que era Galicia, que se xogaba tamén Madrid, que se xogaba o liderazgo de, e eso se puxo tanto en cuestión que ahora se renuncia. Porque ahora, o que antes era machacamos a Feijóo si perde as eleccións aquí,
Por eso na última semana eu creo que Sánchez é cando dice que apoia o BNG para que perda, para que non goberno o PP. Pero que a mellor hai unha parte do electorado socialista que non acaba de entender. Claro, por eso digo si eso penaliza, eses viraxes claro, que se están facendo en Madrid para manterse, non? O sea, para manterse como na Moncloa como presidente, hai moito descontento e cabreo. Claro, evidentemente hai moito descontento. O sea, pero dentro das filas e dentro dos varóns, o sea, claro, se iso chega aos teus simpatizantes, aos teus votantes, o sea, non lle podes pedir que sigan confiando en ti e que se teñen unha candidata que pensan que pode dar ese volco electoral, que ese vuelco electoral, ¿no? que non apoyen, ¿no? A descripción, a lectura de Paje non sei se foi de hoxe ou de onte, hoxe se lle contestou Montero, a ministra Montero, a de Hacienda, que non entendía que non defendera a camiseta, pero a de Paje era que se perdía Feijóo ganaba Puigdemont, e a lectura total que están facendo moitos na xente. Sí, pero ese discurso aquí en Galicia non creo que o electorado fora pensando en Puigdemont ou unha amnistía. Pero castigaría posiblemente, eu o que vos pregunto é a nivel nacional. A nivel nacional. Eu penso que o voto, esa lectura que se fai a nivel nacional. Claro, eu penso que aquí non, porque realmente o que non votou o Partido Socialista, votou o BNG, votou igual a amnistía e votou igual Puigdemont. Porque é público notorio que o BNG está con eso. O sea que non é, digamos que por esa razón pola que perdeu o electorado. Perdeu porque penso eu que o BNG xogou moi ben as súas bazas e dixose como a alternativa e aí foi e o discurso do PSOE non foi quen de callar na sociedade. E logo, claro, se che ven todos os ministros desembarcan aquí cun discurso nacional, cando Rueda mudou ese discurso por cuestións de andar por casa, de proximidade, e Ana Pontón xa estaba nesas desde primeira, quedache un pouquiño desfasado. Aí non hai... Isto non ten máis, non? Non, eu creo que non, vamos. E bueno, o pique e a descripción de que o enfrentamento, ou digamos que o lanzamento de que precisamente o que acabas de decir, Pereira, de que o PP nas últimas semanas digamos que describindo o BNG como partido independentista, como partido que apoia e que vai, que comparte, xa veremos nestas europeas, pero que sí comparteu lista e candidaturas con Bildu, e non sei como vedes isto, que poida ou non afectar, ou se non afectou, ou se a xente, o cidadano gallego que votou o BNG non pensou neso. A vida conta do resultado. Penso que non, porque o BNG sacou os seus maiores resultados históricos. Hai que tener unha cousa en conta, non? Unha cousa é o ideario do BNG e outra a persoa que lidera o BNG. Ana Pontón é unha persoa trascendía moderada, sí, que ten un discurso moderado. Sin embargo, eu creo que Ana lidera na UPG. Sí, evidentemente, no bloque nacionalista, se non estás na UPG, non tens nada que facer, o sea, non nos vamos a engañar, pero que o ideario é de sobra coñecido. O sea, é como se ti me dices que RC Esquerda Republicana de Cataluña, o sea, xa vai no seu... Pero bueno, ese discurso eu penso que foi un poquinho para desmoralizar realmente a algunha xente que entrara o medo, o respeto, a ver, cuidado a hora de elegir a papeleta. Eu creo que o voto útil, o voto do medo, non sei, eu creo que... Pero o BNG desde o principio desmarcouse, xa non agora, desde hai anos de calquer tipo de violencia. Porque eu entrevistei aquí ao... E si vai con Bildu, digamos, as europeas, non? Sí. En xuño. Tradicionalmente... Comparten Galeusca. Exacto. Pero son realidades completamente distintas. Eu creo que é unha cuestión simple de interés electoral para poder sair e poder ter representación. É que é o problema de querer extrapolar a veces os resultados electorais as municipais, as xerais, as autonómicas. Depende no momento que interese. Claro, depende como che vaya nos resultados. Eu penso que o próximo domingo hai eleccións municipais e o resultado totalmente distinto. Sí, claro. Totalmente distinto. Evidentemente. E a mellor non estamos falando dunha catástrofe electoral do Partido Socialista. Claro.
Se non, pois mira, recuperou. De feito, despois das municipais, Pedro Sánchez convocou o día seguinte as xerais, foi a forza máis votada, non foi a forza máis votada, a forza máis votada foi o PP, pero foi a forza que aglutinou o maior número de apoios. O co bloque nestas. Subeu, que contentos estamos, que gañamos as eleccións, neste caso Benega subeu, pero hai un pouquiño de tristura na xente que votou o BNG porque confiaba e ademais Ana Pontón se posicionaba e postulaba como moito eu son a nova presidenta, quero ser. Eu penso que sí. Pero porque fixo esa campaña que decíamos antes en positivo en presidenta, non? Era a campaña que tiña que facer, realmente. Porque senón non engancha a toda esta xente, pero sí que hai visibilizou en ela o cambio, non? Sí, pero antes refírese que, vale, votamos cambio, pero despois todos os que miraron despois 40, 25, 9, un baixón, non? Bueno, sí, pero... Se pode haber un pouco de decepción, entre comiñas, por esa... Hombre, ela decía, non, que sacaron uns bons resultados, evidentemente. Sí, eso está claro. Pero que eran insuficientes. Claro, pero si o teu compañero de viaxe non acada os resultados que ti esperas, pois evidentemente... Pero bueno, senta unha base que Rueda ten que tomar bastante nota, porque agora ten estes 40 que xa estaba a 42, está a 40. Un gran resultado, gañou moitos votos, pero por diputado estamos a 3. Quen che di que Democracia Ourensana non saca 2 para seguinte? Nadie sabe que vai pasar daqui a 4 anos. Bueno, vos sí, vos tendes. Temos unha boliña, pero de momento non nadie sabe que vai a pasar daqui a 4 anos. Pero sí que senta unha base. Con 25 diputados hai unha representación moi ampla. Non hai que esquecer que Feijóo tamén viña dunha maioría tal e depois sacou 42, o sea que todo hai que telo en conta, non se sabe. O de que cando se vota moito favorece, perxudica o PP, eso non funciona de todo, non? Non funciona. Tiene que toda a participación por riba do 70% implica pérdida de maioría, porque claro, todo o mundo vai a votar a alternativas distintas ao Partido Popular. E demostrouse que non. Que todo o que pasa do 70% vota tamén máis ao Partido Popular. De feito sacou o mellor resultado da historia. Creo que non. Das enquisas, como vistedes a OCIS, que leva, creo que de 26 procesos electorales e de 26, digamos que pronunciamentos, enquisas sobre procesos electorales, en 25 lle dou sempre nas enquisas tirou sempre para a esquerda, digo. Son un método científico que había que aplicalo, non intencións, non ser unha declaración de intencións o que uno cree, vamos, ten que estar basado. O que resulta moi estrano é que todas as enquisas de todos os medios de comunicación, progresistas, máis conservadores, de todos os medios de comunicación, a do país a primeira, a segunda non, pero daban unha maioría absoluta ao Partido Popular. 39, o que menos 38, pero 39, unha horquilla aí. Daba unha subida ao BNG, non se vislumbraba tanta caída do Partido Socialista, pero máis ou menos se asustaba o que foi a realidade. Sin embargo, o CIS contounos unha película totalmente distinta. Es que realmente non sirve para un análisis. Claro, ao final perde un pouco de descrédito a unha institución tan importante que é o Centro de Investigacións Sociolóxicas, porque parece que está cargado de intencionalidade, non? E chamar chama, porque nós no periódico, digo de verdad, eu collín o teléfono unha vez, varios compañeros colleron o teléfono, outras tantas, que chamaban do CIS para as enquisas. O problema non está nos en que... Está na cociña, que debe estar os fogóns, non sei como están os fogóns. Non en quen compra as patatas. No, pero que sí que había unha tendencia nesas enquisas, na maioría das enquisas, que era o PSOE baixaba. O sea, si daban... Non un batacazo. Non, claro. Si daban unha maioría absoluta... Pero a horquilla que lle daba o CIS ao Partido Popular eran
por 34, 37. Era moi ampla, Sí, pero casi A decir hasta... verdade, a maioría das enquisas dos jornais Era dabanlle representación a Sumar. Sí. Bueno, mira, na que publicamos a último pues, día que se podía publicar sí, o domingo, o luego. dábamos, mira, 39,40 o PP, un 0,1 a Democracia Ourensana, os demais Sumar, Podemos, outros, entre eles vos 0, 3,24 o Bloque, e 11,12 o PSOE, o sea, Sí, que máis ou menos todos, por eso decíamos que íbamos con horquillas máis un asustadas. ou dous, claro, ese é o tema. Es que, claro, todos máis ou menos coincidíamos, Claro. pero, claro, o CIS es que era unha A horquilla cousa do CIS disparatada. era tremenda. ¿verdad? Pero unha horquilla que había diferencias de 6 diputados. Pero, claro, es que eso non... O Partido Popular entre 34 e 38, creo recordar que fora a última. Sí, 37 ou 38 por arriba. Sí, sí, Claro, es que 34, no, pero dos casos. 34 o Partido Popular. claro. Perder 8 diputados en Galicia, Claro. de repente... Es que non sei, esos datos non estaban moi ben analizados científicamente, penso. Xa. E como viste esa de Gaz3 e Michavila e ademais o día electoral, donde clavou o resultado, Sí. Pues mira. clavou o resultado e dando as 8 Foi unha enquisa que foi días antes das eleccións. Sí, que non foi a que non foi a pé de urna, foi días antes das eleccións. Pois eso demostra un traballo serio, que é un prestixio para os sociólogos. Claro. Queres contratar unha enquisa, sabes que tes unha empresa solvente. E podes te fiar máis dunha empresa. Eu quero datos reales, non quero... Exacto. Eu realmente non creía moito a primeira vez que o Partido Socialista non pode terlo, non pode quedar en 9, non pode. E ao final, ao longo da noite, confirmouse que sí, o sea que eso sí que demostra que hai un traballo serio, que hai xente realmente que non se dedica a cociñar, senón a estudiar, e dai salen os resultados. Aportamos máis por aquí? Máis diferencias? Que tema enquisas está... Ben. E se facemos un pequeniño alto, temos un ratiño. Cales van ser a partir de agora? Aínda que despois nos quede un tramiño para analizar. Cales van a ser as consecuencias destes resultados? Poñémolas en Galicia e logo extrapolamos. Os resultados en Galicia, durante 4 anos o PP ten maioría absoluta para levar a cabo o seu programa de goberno e as políticas. Falando de programas de goberno, non sei se vos chamou a atención que o Partido Socialista non tiña publicado na súa web o programa electoral. E de feito eu comentei a algún candidato e me dixo, no, bueno, pode ser, pero te lo mando e tal. E todavía, pero non había programa electoral publicado na súa web. Un erro importante. Si o tiña o Bloque, donde levaba, lóxicamente, todas as propostas e a súa plan de, lóxicamente, tanto para que houbera un Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que fora o último e non tal, as súas modificacións e todos esos... Sí, pero bueno, os programas electorais son de máximo. Bueno, Despois, a realidade de gobernar é outra. E o Partido Popular tamén o tiña publicado. Cales serán, digamos que, o previsto, a folla de ruta? PP... De momento hai que esperar. Traballo. Sí, pero de momento hai que esperar. De momento hai que esperar a que a semana que ven se reconte o voto emigrante, que se confirmen pola Xunta Electoral Central os resultados das eleccións. Xa sabemos todos que pode bailar un en Ourense, están pendientes aí do voto emigrante para PSOE ou para PP. Non vai a cambiar o resultado final, o sea, a maioría absoluta está máis que consolidada, pero hai que esperar. Despois hai que esperar a que se constituya o Parlamento. Sí, o 17... Vámonos ao 18 dentro dun mes. 18 de marzo e depois casi outro mes para que haxa sesión de investidura. E por eso, Rueda decía onte, señores, nin 100 días, vamos a traballar xa, temos un presuposto aprobado, temos os deberes feitos, vamos a poñer toda a maquinaria, vamos a intentar resolver os problemas que dixemos que íbamos a resolver. O sea, non queren perder un minuto, e a mí pareceme moi ben, non? O sea, non podes tomarte ahora unhas vacacións e decir, no, hasta dentro dun mes, ou dentro de 2 meses vou a seguir sendo presidente en función se non vou gobernar, non.
teño unha responsabilidade, e asúmoa e vou a seguir traballando para que a xente sepa que este país, Galicia, non se para, o sea, como decía outro, Galicia rueda, que decía Mariano nese spot, non? Do autobús, no, Galicia rueda, pues Galicia ten que seguir camiñando, ten que seguir funcionando, porque, o sea, nadie entendería que de repente se parase todo, non? No, eso queda que gañe o partido que está gobernando con maioría absoluta. Claro. Pero eu quero retrame a noite electoral cando no discurso de Rueda dentro da euforia que tiña ali, pois apelou aos partidos da oposición para decir que, bueno, ali os líos de campaña pois xa están pasados e que ahora que había que traballar era todos unidos por Galicia e tendeulle esa man. A min eso pareceme un xesto porque... Que ademais que gobernaría para todos. Que gobernaría para todos, claro. A min eso pareceme un xesto moi significativo, porque nese momento de euforia, despois dunha campaña que realmente tuveron que dalo todo para conseguir estes resultados, e que realmente nunca, sempre tes ese nerviosismo de que si pode ser, si non pode ser, tender a man dese xeito a min pareceme un xesto moi elegante que espero que se cumpla e que os partidos da oposición realmente traballen en positivo. Recollan ese xesto. Por eso, pero hai xa un cambio total de liderazgo. Quero dicir que o Bloque vai liderar os 4 anos de oposición. O Partido Popular tamén ten 4 anos, digamos, que para poñer sobre a rivalidade e contrapoñer digamos que as diferentes políticas xa non co PSOE, senón co BNG. Bueno, eso estaba pasando nestes anos, non? O sea, realmente desde as anteriores eleccións a Pontón era a líder da oposición, pero nesta moitísimo máis. Sí, non, claro. Ahora, estos 4 anos van a ser moitísimo máis, non? Porque o respaldo do Bloque agora é moitísimo maior, non? Digamos. E o Bloque vai salir eufórico, lóxicamente. Tamén ten unha responsabilidade, saberlo gestionar, todos os apoios, claro, non. Van a ser 4 anos moi interesantes a nivel parlamentario, 4 anos nos que o PP terá que seguir pisando o acelerador porque evidentemente, como se descuide, poden pasar moitas cousas dentro de 4 anos, que é moi aventurado decir o que vai pasar, pero cando alguén che vai pisando os talóns, non? Pero que eu incluso considero que iso é bo para Galicia, porque eso motiva aos dous. Sí. Non te deixa baixar a garda. Tens que estar continuamente... Eu creo que eso... seguramente por eso Rueda dixo vamos a seguir traballando desde o minuto cero, o sea, vámonos mañán a poñer a traballar, claro. Outra cousa non, pero Rueda a traballar, sí, claro. Eso, incluso os que discrepen coas súas políticas non podrán discutir esta capacidade de traballo Facemos un altiño no camiño e volvemos dentro de un instantiño e continuamos analizando con estos dous amigos, compañeiros, analistas responsables de dos periódicos máis importantes do noso entorno, que é o Diario de Pontevedra e o Diario de Arousa. Así que non o perdan, será nun instantiño, volvemos hasta ahora mismo. Programa ofrecido por En Schmidt creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.
Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois de novo xa estamos con todos vostedes, nos queda este tramiño final para ir poñendo peche a este análisis dos resultados. As consecuencias decíamos que non só quedan en Galicia, sino que se trasladan, porque tamén se meteron en campaña e entón estas van para Madrid. Sale reforzado Feijóo como presidente do Partido Popular e tal, pero tamén sale perxudicado, lóxicamente, o presidente Sánchez, non? E como se vai a xestión... Sí. Con todas as reservas que, como decíamos antes, ten extrapolar os resultados a nivel nacional, evidentemente Pedro Sánchez apostou forte por Galicia, non lle saiu ben, está claro, os resultados están aí, non lle saiu ben. Feijóo xogábase moito, eu creo que el interiormente o sabía, que se xogaba moito a nivel interno. Evidentemente a vitoria de Alfonso Rueda pois é un espaldarazo tamén para o seu liderado a nivel nacional, non? Porque ademais estamos nunha legislatura moi complicada na que hai que facer moitos malabares. O goberno de Pedro Sánchez ten que facer moitos malabares para sacar adiante calquer acordo ou calquer lei que quera que presente. De feito, lle está costando sacar adiante a da amnistía, costoulle sacar adiante o que propuxo sobre unha lei que presentaba Yolanda Díaz, que ya votaron atrás, porque Podemos votou en contra. O sea, que hai moitas cousas en xogo, non? Evidentemente, Pedro Sánchez, quero pensar que tamén tomará nota do que pasou en Galicia de cara a vindeiras eleccións, non? As máis próximas parece que van a ser as vascas, non? Claro. Eu o que vexo que sí, que Feijóo reforza ante os seus o seu liderazgo no Partido Popular, no Partido Popular, que si non chega a gañar con maioría absoluta holgada como nesta ocasión, pois estaría en entredito. Empezarían moitísimos debates que nada beneficiarían os seus intereses a fronte do Partido Popular. Entón, aí consolidado. Despois, que pasa co PSOE? O PSOE está agora con Pedro Sánchez gobernando en España con apoios con todos os apoios menos de 2 partidos, está sin poder periférico ningún o PSOE. Ten unha comunidade autónoma, ten 2 ou 3, ten Asturias, Navarra e Castilla y León con Paje. Pero Paje está contestatario. Sí, está contestatario, pero sigue sendo de Castilla-La Mancha, ¿no? Castilla-La Mancha, sí, que dixéramos antes. Bueno, prácticamente sin poder periférico. A min recórdame a situación na que estaba o Partido Popular en Galicia, nas municipais no que irrumpiron as mareas, que non tiña ni unha cidade grande gobernando, e, sin embargo, si estaba na Xunta e que nos convocaron eleccións autonómicas, pois volveu a revelar a súa maioría absoluta. Que pasa agora? Que vémonos nun contexto que veñen as eleccións vascas. Pode darse a circunstancia de que a chave do goberno, que posiblemente será así, sea o Partido Socialista.
Entonces, a quen apoia? A papá Otegui ou a mamá PNV, ou mamá PNV papá Otegui? Absterase, votará para así cando sea o resultado, porque eso pode influir moito na gobernabilidade. Se nos dous en Madrid, sin un dos dous en Madrid non hai claro, presidencia. necesita os seus votos para eso. Entonces aí xa ten unha disyuntiva importante. E logo veñen as eleccións catalanas, con todo o problema que temos Antes chegan as europeas. Sí, bueno, as europeas digamos que non van a repercutir no que é a gobernabilidade do Estado. Pero como que un pouco, como que por lo menos os críticos e os vellos críticos ou os vellos socialistas o que están, digamos que poñendo en riba da mesa é que Sánchez está machacando o partido cos resultados e que bueno, se está quedando sen todos partido. sabemos o que pasou con Sánchez, non? Como acabou Sánchez a súa primeira etapa no partido e como conseguiu poñerse o ave fénix, sobrevivir, sí, resucitar, non? Como ave fénix, sí, porque estaba das súas cinzas se volveu a facerse co poder do partido, gañándolle a Mariano Rajoy con a moción de censura aquela sorpresiva na que o PNV lle dá a presidencia do goberno 2 meses despois de haber votado os presupostos do goberno de Mariano Rajoy. Entonces o que sí está demostrando Pedro Sánchez é unha gran resiliencia, unha gran habilidade para chegar a acordos, para manterse ao frente do goberno. Entonces é moi difícil non sei vaticinar que vai a pasar si o PSOE, como di José Pereira, é chave no País Vasco ou se é chave en Cataluña, non? Que vai pasar? Porque si de feito se ve cando chega a acordos con RC, Puigdemont cabrease, cando chega a acordos con Puigdemont ten molestos os de RC. Entonces, claro, pode repetirse co PNV. Claro, parece que estamos aí metidos no día da marmota, non? O sea que estáse vivindo. Pero Pedro Sánchez o que sí demostrou é que ten capacidade de negociación, toda. Capacidade de adaptarse a calquer circunstancia para salir airoso. Eso está clarísimo. Eso nadie lo discute, está claro. Situacións máis difíciles. Solo lle discuten os seus varóns máis veteranos. Pero situacións máis difíciles e inverosímiles que ten pasado, pois... Por eso é difícil vaticinar, ¿no? Como decíamos, que vai pasar nas eleccións vascas que van a ser dentro de un par de meses. É moi difícil. É moi difícil saber... Pedro Sánchez non se vai a ir. Nas eleccións europeas, se a tendencia do Partido Socialista continúa a baixa e o Partido Popular reforza este apoio, un apoio mayoritario, a situación de Pedro Sánchez vai a ser moi complicada. Sí, pero xa é complicada. Xa a nivel social, a nivel rúa... É moi complicada xa agora mesmo, non? O sea que igual, despois das europeas e despois de eleccións vascas e catalanas, igual se abre un período que igual non lle queda máis remedio que adiantar as eleccións. Pois entonces sería... Bueno, é unha pedra que lanzo, pero dame a sensación, porque ahora mismo esa situación é complicada. Ten que aprobar os presupostos que ainda non están aprobados, o sea, esa é unha pedra moi importante, non? Sin la amnistía non hai. E a amnistía acaban de darlle hasta o 7 de marzo plazo para volver a retomar o tema. No, pero que eso, ainda que non nos preocupa os galegos, como decíamos antes, non, o tema da amnistía. Bueno, non sei se meteu na campaña ou non. Pero que está claro que non preocupa, non? Según o sondeo, según o CIS, según todo o mundo, non nos preocupa, non? Pero o que a sensación que transmítese desde Madrid hacia o resto de España é que estamos facendo unha lei á carta a un determinado señor, o sea, o que estás entregado a ese señor para manterte aí. Eso evidentemente resta máis que suma, non? Bueno, mellor o problema é ese señor, pero despois hai centos de persoas que colaboraron de boa fe, digamos, que tamén están imputados, que a mellor a esas persoas a amnistía sí que lle salva, digamos, un pouco a súa situación xurídica actual, non? Porque verense abocados. No, pero os que iban na manifestación que non tiraban pedras, esos non lle pasa. No, refírome... Ahora, o que andaba a pedradas, eso... No, o que andaba a pedradas, pois ten que cumplir as súas responsabilidades, como calquera. En Cataluña, en Vila García, ou en donde sea, vamos. Pero refírome que
non só é a cuestión de Puigdemont, sino que hai moitísima xente anónima que Sí, está afectada, e que había que buscar que o espírito tería que ser ese, de buscar unha solución para esas pero persoas. intentouse o primeiro borrador que iba a aprobarse no Congreso dos Diputados, que parou Puigdemont no último momento, era Puigdemont porque tiña que incluir aí o do terrorismo, non sei que. Claro, pero que non podes estar legislando a cada día. A sensación... No, eso por suposto que no. Pero buscar unha solución para toda esa xente, eu penso sinceramente que sí. Pero non pode pivotar, non pode pivotar. Pensamos que non, claro, ou non debe. No, evidentemente. Non debería. Non pode porque está pasando. Unha lei ad hoc dun señor non debería. para que che dé estes votos e que tal, vale, non pero si buscar unha solución a moitas familias realmente que están agora. Se iso fixera Feijóo, cantos do PP non estarían votando pestes contra Feijóo, porque eso a dereita non o pode consentir. Non podería consentir, digamos que o centro-dereita non podería consentir que o que está facendo Pedro o fixera Feijóo. Sí, aí coincidimos, é totalmente... Claro, entonces, sin embargo, se o faz ti, non consinto, pero se o fai Pedro, sí. Claro, aquí habrá que ter un criterio, digo eu. Cando falas de Pedro Sánchez. É a familiaridade. Como non de visita por Casco Tragudín, señor Pérez, vostede non faría eso. Non teño a posibilidade nin as aspiracións, evidentemente. Claro, pero sí que sería, sí que eso é un pouco a contradición, e donde hai moita xente que sí lle preocupa isto. Sí, o que sí que é injusto. Unha lei que se fai para beneficiar a uns é injusta co conxunto. Eso está claro. Hai desigualdade. Non pode haber desigualdades. Pero o que sí é mérito de Pedro Sánchez é que conseguiu pacificar un problema que tiñamos, o que tiña o Estado. É como un volcán. De momento pero conseguiu que dormise. Bueno, hoxe xa están plantexando un montón de recollendo firmas para facer unha... Bueno, RCD que hai que facer un referéndum, que hai que tal, pero hai que modificar a Constitución para iso, para darlle validez a ese encaixe. Si a cuestión é a ese referéndum de autodeterminación, como se lle queira chamar. Hasta o 23 de xullo do ano pasado, todo isto non se podía facer porque era inconstitucional. Que cambiou do 23 de xullo para aquí. Pois que os votos contan máis. Entonces non hai máis nada que falar, está todo claro. Pero a audiencia que nos está vendo... Pero o encaixe que se vai a dar a esa lei de pacificación do problema... vai a estar dentro da Constitución. Non se vai tocar a Constitución. Poñelle o traxe que queira, pero eso non se vai tocar a Constitución. Pero si eso antes non se podía facer, porque se pode facer agora. Pero dentro da Constitución. Dentro da Constitución podía facer antes. Pero si todo o mundo decía, todos eles decían que non. Pero primeiro hai que coñecer que lei se vai a aprobar, claro, o que non podemos é xogar a divinos. O sea, si a lei non está dentro da Constitución, non se vai a aprobar. O Tribunal Supremo acaba de tirar abaixo a transferencia de tráfico a Navarra, non? O sea, evidentemente, porque as cousas non se fixeron ben, fixeronse por decreto cando tiña que ser unha lei. Vale, pois, se as cousas non se fai ben, hai órganos xurídicos e tal para revertir unha situación, non? Si, eu estou tamén aquí con... Hai que ter confianza nas institucións, nos tribunais, no Tribunal Constitucional, o sea, non... O señor Pereira neste caso está no medio, máis no centro. Sí, estou equidistante. Eu creo que eso, que hai que ter confianza nas institucións, o sea, acabase de reformar a Constitución para que, claro, vamos pouquiño a pouco, o sea... Sí, pero bueno, sempre que falan do referéndum, desde o Partido Socialista, Pedro Sánchez dentro do marco da Constitución. Sempre pon esa coletilla, non deixa de decilo, sempre di no marco da Constitución. É que ele é consciente de que non pode facer nada, de que non pode facer nada. O noso director, que depende como sean os votos nun momento determinado, pero bueno, extrañaríame moito
que permita unha ilegalidade. Eso un presidente do goberno non pode facelo. Unha reforma profunda da Constitución necesita do PP. Eso agora mesmo non está nos planes de Feijóo. Non. É unha cuestión unilateral como fixeron, non creo que se volva a repetir. Realmente, despois da experiencia vivida, penso que non. Que hubiera pasado aquí si os resultados foran ao revés? Donde estaría a Rueda hoxe? Donde estaría... Eso sería xogar a... non sei. Especulen. No, sería unha especulación moi grande, realmente. Sería unha temeridade facer esa valoración, nin tan siquiera, vamos a... non podes... Rueda fora, Feijóo fora, todos cuestionados. Esta pregunta unha semana antes podería la facer, ou se non ten, claro, sabendo os resultados, non. Non era unha pregunta, era unha proposta indecente. Bueno, unha proposta para... Unha proposición indecente. Sí, pero non, eu creo que non merece a pena facer un análisis de o que pudo ser e non foi. Claro, non. Con que pechamos? Con que imos pechando? Que lles gustaría decir para pechar esta reflexión? Pois que Galicia votou con sentidiño, que temos unha candidata nacionalista que sae fortalecida da cita electoral, que o PSOE ten que facer autocrítica e empezar a facer cambios para recuperar ese voto perdido, e que as mareas se foron para non volver. Yolanda Díaz ten un problema en Galicia, e veremos se non lo ten tamén en outros territorios. Vos, afortunadamente, sigue estando fora do Parlamento. Ese sería o meu análisis final. Sí, como eu un pouco que o Partido Popular é robusto, moi robusto. É moi difícil tumbalo, pese a que a esquerda tivo en Ana Pontón a candidata máis forte, con máis solvencia dos últimos anos, penso eu, despois de Beiras, a candidata máis solvente. Despois o Partido Socialista, que penso que estes resultados son un accidente que volverá a recuperar, ten que facer un debate interno, ver se aposta pola estabilidade e a continuidade do seu candidato para que repita e que poida implementar a súa política ao longo destes 4 anos. A fortuna de que a extrema dereita este defenestrada en Galicia, e logo que a esquerda do PSOE ten que facerlo mirar, porque realmente non calla o seu discurso. Pois, queridos amigos, foi un placer contar con vostedes nesta edición de Falemos, de que hayan feito estas reflexións e estes resúmenes do que foi todo este proceso de campaña. Os emplazo hasta unha vindeira ocasión que teñamos por aí. Un placer, moitas gracias, boa noite e bo traballo. Sigan traballando, que fan falta. Igualmente. Moitas gracias. E moitas gracias tamén a todos vostedes por estar aí, por seguirnos. A semana que ven volvemos con máis temas e con máis entrevistas, se é posible, un pouco mellores incluso. Moi boa noite, moitas gracias. Saludos, adiós. Programa ofrecido por
Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía.